O rexedor critica a postura que están a manter algúns grupos da oposición, como é o caso do Bloque Nacionalista Galego, que segundo ele está a poñer a trancos constantemente á labor do goberno local. O único que buscan, segundo ele, é sacar un rédito político de cara aos vindeiros comicios municipais do ano 2023. Pola contra, o alcalde agradeceu o talante do Partido Socialista, que foi o único grupo da oposición que tivo a ben presentar propostas a eses orzamentos. É un clima de quen quer sacar tallada no ano 2023 a base de facer unha oposición, de deixar a un grupo minoritario pois o máis aislado posible, pero bueno, que nadie se olvide que este grupo minoritario ten 9 concellales e que este grupo minoritario ten feito e vai a facer moitas cousas por Ribeira, inda que eso signifique que esas cordas que me poñen pois ao rededor da cintura implique levar a moita xente a rastras detrás de min, porque que non lle quepa a menor duda ao Bloque e ao resto de grupos que vamos a salir adiante na cantidad de problemas que ten o Concello. Para iso eu ofrecín a todos aqueles grupos que quixeran manifestar as súas inquedanzas para o presupuesto que o fixeran, só un respostou, que é o PSOE. Polo tanto, se polo resto me teño que enterar pola prensa ou polos outros medios de comunicación, é un tema que non me preocupa. O meu é traballar dentro das institucións do Concello, dentro do Pleno, é o que vou a seguir facendo. Neste sentido, o alcalde aludiu a que o Executivo local está a estudar as propostas plantexadas polo Grupo Socialista. Segundo el, de seguir nesta liña favorable, o acordo materializaríase na firma dun protocolo cun conxunto de accións de interese por ambas partes, a desenvolver no período 21-23, entre as que se incluirían proxectos como o da nova biblioteca, o Museo do Mar ou o Centro de Deportes Náuticos.